Era visto. O smartphone. Hoxe é o aniversario do noso Kevin. E sabedes que me pediu de regalo? Un teléfono móvil, amigos. Pero non lle vale un calquera, non. El quere un deses tipo smartphone. Caralla, que son carísimos, Sí. E falo dos cativeiros, Que se nos botamos aos que teñen a mazá ruída, daquela sí que teño que hipotecar o garaxe máis na casa para pagar o teléfono. Nesta data querida. Miña mala, agora o regalo, Paciente, meu. Toma, aquí tes, campeón. Este non é o smartphone que che pedí. Non, pero é o balón de reglamento que todos os nenos da tua idade quererían ter. Chora de emoción, É que ansia polo balón. Que sigue que ten toque, si, o chaval chamou a Dios polo balón. Ti matarte de pouco. Que queres? Ver o teu rapaz como un imbécil dándolle patadas a unha pelota mentres que os seus amiguiños están whatsappeando todo o día co smartphone. Agora mesmo sales po Chino Yun e compralle un smartphone ao rapaz, Non, o smartphone xa está comprado. Mira pa aquí. Pero como non lle o deches? Porque non o comprei para él. Comprei para papá. Desgraciado, egoísta, monte de merda, falta na cor, ou preto Que carácter ten a tipa, meu? É que ignorancia. Ela non entende que unha máquina de precisión como esta non está feita para as mans do túzaro de Kevin. El, co balón, vai que chuta. Parece que foi Dios, Fíxeno polo teu ben, chiquitín. Este trevello é un vicio que non che aporta nada, nada. Ya, por iso comprache pa ti, non? Non. Papá comprouno porque lle fai falta no traballo, Tío, que es? Es un falso, un mentireiro, un mal pai. Quieto aí, para cos insultos que xa abondo tiven cos de tua nai, Fíjate por mí, home, que son teu pai. Tío, que necesitas é xogar co balón. Ya, e por que tío digas, non? No. Aí equivocaste, non o digo eu. Digo a alguén que sabe moito do tema. Mira pa aquí. A ver. Aquí está. Cuando chico, los demás muchachos se demoraban jugando a la maquinita y bebiendo hierba mate. En cambio, yo le pegaba fuerte a la pelota y gracias a eso, ahora soy un multimillonario. ¿Sabes de quién son estas palabras? Non. De Messi. Leo Messi. Escribiu uno no seu Twitter. Como? Tuiteaste con Leo Messi polo smartphone? Eso é o de menos, non é o importante. Ti céntrate na mensaxe. Céntrate. Mentre os teus amigos están por aí facendo o parvo co teléfono, ti tes a oportunidade de sair do atraso xogando ao balón. Ti crees? Claro que sí, home, claro que sí. Faime caso, Ti, escoita o que di Messi e sal pa fora a xogar ao balón. Xa verás como é mellor home. Vale, veña, vou, Veña. Ala, problema resolto. Agora, a jodar a tope con este chiquitín. Mirade como fai. Parece un violín, caray. Solo te pido que me hagas la vida agradable. Que? Outra vez perdendo tempo co teléfono. Non che dixen que fixera as contas. E xa están feitas, don Anselmo. Sí, están aquí, no meu smartphone. Carguei unha aplicación de contabilidade que máis fai nun suspiro. Leima Brothers Smart Suite. 13,99 euros, amigos. Non son cartos, Pois se tes as contas feitas, fame un favor. Chama a Manteiga e di que hai unha semana que estou agardando polo pedido. Xo chamei, pero non collo, cabrón, no. Pero tranquilo que localicei no polo GPS. Mire pa aquí. Ten o camión aparcado diante do bar da Mancio, Sí, mire polo satélite. Mire, aquí o ten o camión. Enchéndose a Cuba Libre, son... Cago na madre que o pariu. GPS Intruder, 8,99. Non son cartos. Así que aí onde se mete cando di que está no ambulatorio. Vais enterar en canto colla e como se atreva de galo voulle dicir claramente. ¿Por qué no te callas? Moncho, o teu teléfono imita a voz do rei Juan Carlos. É máis a de chiquito da calzada, Si cando entran mensaxes di cobarde. É unha maravilla, pero a mellor aplicación de todas é unha que se chama Funny Stinky, con máis de 1000 peidos, ruidos de 1000 peidos. A ver, poña a cara de estreñido.
Fabuloso! Máis de 1000 peidos, Moncho! Increíble! Amigo, o futuro xa está aquí, daste conta? 3,99, non son cartas. Moncho, un viño? Non te molestes, Pusquiña, grazas. Agora só bebo viño virtual, como este Chateau de Lafite de 1787. Que carallo dis? Como vas beber viño polo teléfono? Farás que o bebes, pero non o bebes, é mentira. Non é mentira, Puscas, é virtual. E dígoche máis, desde que deixei ese clarete teu cativeiro e me pasei ao viño virtual, o fígado trabállame que nin diola. Seino, porque fixen un chequeo virtual con esta aplicación médica do Calcutta's Hospital Test. 24,99, Non son cartos por telo médico na casa, Moncho, estáste obsesionando co universo virtual. E a felicidade só a topas no mundo real, que é máis rico, é máis variado, e carallo que chamada. Amazing Virtual Ladies. Aquí as tes, chavalas 100% creadas informáticamente por ordenador. 13,99. 13,99. Pero eso non son cartas. Está máis cachondas que as de verdade. Moncho, podes deixarme 5 minutiños así o teléfono, home, que non cho estrago, deixa. Antes morto que deixar o meu chiquitín ese animal. Múdanse a ver, quere que vayamos a un bar. O sea, Vélez é criminal, meu. Tanto ten que a pantalla sexa grande que é pequena que ven e enche cos dentes. Ei, papá! Hai 4 equipos da Liga da Costa que me queren fichar. Alégrome moito. Que sí que lle recordo a Maradona cando estaba gordo. Queres verme dando toques o balón? Corre un padón, que estou aquí vendo o lugar. Déxame en paz, anda, estou vendo o lugar. Pero por que o ves aí e non o ves na tele? Bueno, porque vexe moito mellor aquí no smartphone. Por favor, para que quero a tele tendo esta maravilla? Triqui, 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 man azul. www.crtvg.es. A páxina con todos os programas da Galega. Maravilla, Luar, Curita, Cañón, Mátalos, Ardebullo, Tourilandia... Bueno, ata repiten a misa, todo. En directo ou a carta. Sí, señor. Adeus ao atraso da TDT. Mira para aquí. Xa baixei todos os últimos éxitos do momento, Sí, hits, que lle chama, hits musicais, mira. O grupo Alféizar, Toni Lomba, que maravilla, Rakia, Robin Mickey, Nervio, DJ Zarauza, unha maravilla. Ai, noxo, mosquito, Moncho vai buscar o flis, que hai mosquitos, Non me digas que tamén mato o mosquito. Aniquilos ipso farto. Unha maravilla. E tamén descarguei unha aplicación para fulminar canguros. E por si nos algún de viaxe a Austria e nos atacan esas alimañas terribles. Pois, desta vez teño que darche razón, Monchiña? A vida mellorounos moitísimo desde que ten o smartphone ese. Kevin deixou o botellón por facer deporte. Ti xa non volves borracho do Puscas. E ata parece que Don Anselmo te trata con máis respeto e todo. Claro, teño de amigo no Facebook. Espera, falando de Facebook, espera. Vouche quitar unha foto, e vou a colgar no meu muro. Non, home, non me quites con estas pintas, Espera. A ver. Piticlín. Ajá, mira que guapa estás. Ai, xa te parece un artista de cine, todo. Claro, da beleza natural que ti tes, cariño. Ai, Monchiña. Bueno, carallo, bueno. De beleza natural, nada de nada, amigo. Photo Professional Artistic Studio. Aplicación de retoque fotográfico que fai que a mona Chita pareza Scarlett Johansson. Sí, 22,99. Non son cartos, home. Ai, que tan feliz son co meu chiquitín, que tan feliz son. Mala que a experiencia ensinoume que cando as cousas van demasiado ben, sempre hai algo que se torce. Moncho! Onde estás, desgraciado? Era visto. Que foi, milla, que chove en Santa Comba? Que pasou? Que foi? Veño do banco. Estamos en números vermellos. Estás segura? Espera que consulto aquí na banca móvil. Un xefe de banca móvil. Diche los nosos aforros por meterlle caralladas a ese teléfono. Bueno, non fales por falar, anda, que non foron cartos tirados, Pre... na que te botou, mala que coma. Nació Deus, desgraciado. Mira, papá, non o entendo. Dixéchesme que o do smartphone era un vicio que non me aportaba nada.
E agora queres que quede con el? Xa, pero é que tú a nai di que ti has de saber gobernar o mellor. Veña, toma. Que non, papá, que agora só podo pensar no fútbol como Messi. Quítate deso, quítate deso. Mira, o fútbol vai desaparecer cando desapareza o deportivo. É cuestión de 2, 3 anos. Agora o futuro é o fútbol virtual. Que dis? Sí, mira pa aquí. Mira, este xogo é fenomenal. Mira, Power Hole 3.0, 12,99, non son cartos, por Dios. Mira, con este xogo ti podes pegar a pelota e que vai a 250 km/h. Que eso non o fai nin Messi cun foguete no cu. Que dis? Sí, home, sí. Mira. Hala, a divertirse, chavalada, xa que ti que podes. E así, amigos, foi como acabou a miña aventura coa telefonía inteligente. Agora, vou ir un momentiño ata fora, darlle unhas patadillas ao balón. Máis que nada por facer algo. Vaya atraso. Toda a vida. Como pasa tantas e tantas veces en Lameiro, hoxe é venres. Que felicidade. Primeiro, luar. E despois, unha fin de semana por diante enteiriña para min, para papá. Ou iso pensaba eu, porque... Non me dixades por qué, pero algo raro se estaba cocendo na nosa casa. E non era repolo. Claro, como é que xa empeza? Hoxe volven os panchos. Os panchos, Elvira. Dios, canto me tardaban. Mamá, necesito cartos para comprar libros na biblioteca. A estas horas na biblioteca? Sí, é unha biblioteca nocturna. Collo que queiras no meu bolso, fillo. Non reacciona ante o regreso dos panchos. Déixame encher de migas o sofá. E despois dalle cartos a Kevin para ir ao botellón aceptando unha excusa do máis estúpida. Estaredes comigo en que aquí pasa algo. Que tes, Elvira? Que tes? A ti pasa algo. Comigo non disimulas. A ti pasa algo. Non sei, Moncho, que non lle topo sentido á miña vida, que vexo que non ten alicientes. Alicientes? Pero alicientes teño que ter eu aí na caixa de ferramentas, pois ya no garaxe. Que aliciente? Que non ten nada bonito, que xa está, que xa foi, que xa non teño nada que facer na vida. Tranquilos, tranquilos. Son moitos anos xa de matrimonio. Sería moi parvo e moi estúpido se non soubese exactamente o que facer. Mira, Elviriña, a túa vida é unha existencia feliz. Feliz de todo, chea de momentos agradables e maravillosos. Ai, sí, dime un. Bueno, por favor, mira, sen ir máis longe, aí tes unha morea de pratos para fregar. Que maravilla. E se non che chega, tes aí a compra para facer a comida da semana. Bueno, e aí fora acabo de ver unha morea de roupa para colar. Unha bañeira chea, non che gustan a ti. Pois, cóllela, pasa o ferro, encártala e o armario. Mira se iso non é unha existencia bonita, carallo. Moncho, o caso está clarísimo. Quere ter un amante mulato, verdade, non é que sí? Calado, Puscas. O que Elvira precisa é un pulo no seu matrimonio, home. Bueno, como digo, que quere que empuxe. E dalle, que non ten nada que ver co sexo, Puscas. Elvira precisa algo de diversión, facer algo diferente na vida. Pero se ten 1000 cousas preciosas para facer na casa, caralho. Na casa. Exactamente, na casa. O que tens que facer é sacala da casa, Moncho. Levala a facer algo por aí, compartir con ela os teus momentos de ocio. Levala a bailar salsa, por exemplo. Aí son sitios con moito mulato, verdad? Lino non ten puñetera idea de mulleres. Iso está claro. O que pasa é que o tipo, a base de follear todo canto fascículo chega por correo, bueno, foi collendo así certa destreza e manexa así datos e información sobre o intrincado mundo da parella. Decidín facerlle caso. Que carallo. Toda a Moncho, se non ten por que facelo, home. Non é que teña, cariño, non. É que quero facelo. Oi, xa verás, ti tranquila, mira. Teño un programa completo de diversión seguida unha tras outra, garantizada, Tiene tanto que facer na casa. Nada, esquecio todo. Mira, xa falei con Kevin. El come nocilla, merenda nocilla e cea nocilla. É a roupa como a da semana pasada, que nada máis que lle quedou colocado 3 veces pola camiseta. Ti tranquila que non hai problema. Mira unha cousa, Moncho, terei que cambiarme. Cambiarte de roupa. Digo eu,
por se me levas a algún sitio así fino, eu que sei, unha cea a baile, un restaurante elegante... Miña pobre. Non me extraña que estivese deprimida. Unha cea a baile, por favor. O plan que lle tiña preparado eu era 1000 veces mellor. Primeiro, fomos a un partido do Sporting Lameiro. Campo enlamado. Granizaba que metía medo. 0-0, sí, pero un partidazo. Un partidazo, Champions. Despois fomos dar unha voltiña polo localital para comprobar os lazos ilegais que lle teño posto ao raposo. Unha maravilla. Despois, partida de tutte na parrillada. E, por último, a guinda do pastel. Tertulia nocturna na de Puskas. Que me diredes. Un día redondo. Pero, home, Moncho, polo amor de Dios, como Chuck Norris vai ter... Non digas barbaridades, como vai ter unha camioneta diésel Chuck Norris? Home, terá gasolina que ten cartos, diésel dos pobres. Pero vamos a ver, home, si toda a maquinaria agrícola que hai no mundo, carallo, dende motoserras a tractores de gama alta van a gasoil, busca. Pero que me dices? Pero, sí, home, sí, pero que tan ingenio es. Pero, ti crees que Abramovich vai ter unha desbrozadora a gasoil? Terá gasolina, tendo cartos. O gasoil porque vai moi ben é pas caldeiras, Correcto. E o ben que se está cando vai frío na casiña, tapadiños cunha manta, acurrucadiños no sofá, como che gusta a ti, Monchiño? Que sí. Ese non é o tema, cariño. Estamos falando de outra cousa. Elvira, que me dis do Bayern Múnich? Sei que se vai reforzar moitísimo. Deixo estar, Puskas. Está claro que a vos non vos interesa o que eu pense. O que eu pense, nin o que eu sinta, nin nada. Está claro que este non é o meu sitio. Nin este, nin ningún. Elvira, voy a... Espera, Elvira. Mira, Lino, chámame tolo. Pero eu doume a entender esta muller que lle importa unha merda a Bundesliga. A que lle queres, Puskas? Se eras un chasino, Mallorca, non lle outro. Non é así pola vida. Estiven reflexionando e se cadra non enfoquei alá moi ben o asunto da depresión da miña Elvira. Era o momento de ser audaz. Era o momento de darlle un xiro de 1350 grados á miña estrategia. Mira, cariño, a túa felicidade é o máis importante para min, entendes? É o primeiro. Así que deille voltas e máis voltas ao problema e apareceu unha solución. Isto non ten solución, Monchiño. Muller, ten, pero a ver, atende, déxame que che conte porque non foi fácil dar co plan. Trátase do seguinte, en vez de facer as cousas que me gustan a min, podemos intentar facer o que che gusta a ti xuntos, Así de vos a primeiras non parece moi sensato, pero dixo cheu que vai, Que me gusta a mí. Ti estás seguro, Monchi? Sí, muller, sí, segurísimo. Así son eu, amigos. Pola familia, o que faga falta. Que carallo. Se hai que arriscar, arríscase e punto. Quen dixo medo habendo hospitales? Xa verás, Moncho. Non vas ter un momento de respiro. Ímolo pasar de maravilla. Sí. E xa de primeiras, por que non empezamos así forte? Por que non ímos mangar un churrasco ao Liverpool? Moito mellor. Así, de arrancada, imos direitos ao Hospital da Costa que está a miña tía Virtudes ingresada. Ajá. E despois deso, para arriba todo o tempo, Ai, que ilusión me fai pasar un día inteiro contigo, Monchiño. Terrible, amigos. Na máis ir do hospital, fomos ao cemiterio visitar todo o canto defunto temos na familia. Despois fomos mangar un sangui vegetal porque chegábamos tarde ao cine. Ao cine, cine de vos. Que planazo tan maravilloso. Error. Fomos ao cine ver unha película na que cantaban, amigos. En vez de falar, cantaban. Pero tan mal está o mundo do cine. Está mal de caralho. Despois, de volta para casa, paramos na rotonda a ver a posta do sol. Paramos para mirar para o sol. Aí te che vai mal a vista, coño. Se me dis parar para ver unha leira ou unha obra, pero mirar para o sol. Estábamos gilipollas perdidos. Parece risa, amigos, pero eu teño unha angustia aquí no peito que non me deixe respirar. É a vida, Elvira, é a vida. Non ten sentido ningún. Naces, traballas un pouco, paganche tarde mal e arrastre, ves 4 luares, 5 partidos da Champions, e a pataqueira. Non digas iso, Monchiño, que a vida é maravillosa, home. Xa verás a sorpresa que che teño preparada para mañá. Non estou para sorpresas, Elvira, fai o favor. Déxame morrer tranquilo. Non digas iso, Moncho, non digas iso. Mira,
Só che vou dar unha pista, para que te vayas relamendo. Escoita. Feira do encaixe de camarín. Bailemos el vivo. Está causando sensación. O buzón. Sei que a Carmucha, a archinimiga de Elvira, puxo un buzón na porta da casa. Sabedes o que significa eso, non? Temos que poñer un buzón, Moncho. Eu non sei como podemos estar sin ele. Pero a ver, Elvira, se Lino nos entrega as cartas na man, para que queres un buzón, muller? Pois para telo. Para sair deste atraso no que vivimos. E para non ser menos que Carmucha. No mesmo, vas ao Chino Yun e compras un moito mellor que o de Carmucha, E alá fun. Mirade para aquí. O Standard Mailbox. O Chino Yun díxome que era 5 euros máis caro que o Basic Mailbox, que foi o que levou Carmucha. Vou no instalar agora mesmo. Que tan ben queda, que bonito, que aire señorial lle dá a casa o buzón enviado. Estou por chantar outro no jaliñeiro, a ver se facemos que as jaliñas parecen faisán. Hola, Hola. ¿qué é iso que hai aí na porta? Un buzón. ¿Un qué? Pero, ¿para qué? ¿Para qué? Para a correspondencia. Agora as cartas hai que collelas de aí do buzón. ¿Cómo? Estás me dicindo que chegan as cartas xogas esa caixa así como se fose máxia? Ninguén dixo eso, pero, mira, non teño ganas de volver a explicarche como funciona o universo, así que, mira, pensa o que che faga máis feliz. ¡Buah! Vou ir mirar a ver si xa se teletransportou algunha carta. Kevin botou todo o día abrindo e cerrando o buzón seguido a ver se chegaba algunha carta teletransportada, pero nada. A única correspondencia que recibimos foi a que trouxo Lino, como sempre. Boas, aquí tes un recibo da contribución e outro da luz. E agora, se non é molestia, tomáballe ben un café con leite, mira, porque veño morto de frío. Que faz dentro da casa, Lino? Que vou facer daros as cartas? E non biches un buzón? Vin a Kevin que a cabeza metida dentro un. Eso que é, para adorar a fachada, ou? Non, é para que deixe as cartas dentro del. Sinto, pero ese non é meu estilo. Primeiro que hai que facer é ler as cartas que despois da semana. Para contar, para asesorar, que xa sabes. Non, non sei. O que quero é o que me deixes as cartas dentro de buzón, como faz con Carmucha. Eso que ten que ver. A Carmucha non llas dou en man, porque é unha repugnante que se cabrea cada vez que ve un sobre aberto. As cartas dentro do buzón, Lino, e non se fale máis. A que tal se armou, amigos? Xa sabía eu que isto do buzón non podía traer nada bo. Ultraxado. Así é como me sentín, ultraxado. A un carteiro non se lle trata así. A ver, niño, tampouco é para tanto, coño. E non é para tanto. Imagínate que Miguel Ostrogoff, despois de xogarse a vida e quedar cego, chega un dozar e dinlle, o zar non quere a carta en man, mete no buzón. Perdón, pero non sei de que me estás falando. Miguel Ostrogoff, o correo do zar, o inmortal personaxe que creou Xulo Verne e que tanta inspiración supuso para os que nos dedicamos ao correo postal. Agora ainda que me mates. És un ignorante que non valora nin o trato humano nin o traballo ben feito con cariño. E marcho antes de que me ferva o sangue que a carraxe que levo dentro. Mira ti que pensei que Miguel Ostrogoff era unha marca de vodka e resulta que agora meteus a carteira. O que tanto se aprende con Lino, Desde entón, non volveu chegar unha triste carta a esta casa. Pero o peor non é deixar de recibir a correspondencia, non. O peor é que a guerra de buzóns entre Elvira e Carmucha non fixo máis que recrudecerse. Que tan mala esa muller, que tan mala é, carallo, que ruín. Mira, foi ver que o noso buzón era mellor co dela, e alá marchou correndo ao Chino Yun a encargarse o modelo máis caro que tiña. E sabes cal comprou? O Bose Ais Lettres Parisien, precioso, todo rococó. Ai, carallo, que tipo... Pois nada, mira, deixa que se arruine comprando buzóns franceses. É noso, cariño. A ti de que lado estás, Moncho? Mañá mesmo vas ao King Merlín de Carballo e compras o mellor buzón que tiñan. O mellor, non me vayas ao barato. E alá fun. Mirade. O Mailbox estilo Connecticut. Botámonos de cabezas ao American Way of Life e ao carallo. Alá, xa está posto, 100% estilo chalé americano.
E agora o vello, sabes que vou facer? Vou no chantar no galiñeiro, que con pouco de sorte as galiñas collen algo de cariño e empezan a poñer nel. Imagina, abrir o buzón todos os días e veña a encontrar ovos. Ai, o que tal vai rabear Carmucha cando vexa o noso buzón estilo americano. Que tan bonito queda. Bueno, o que xa sería criminal é que valese para coller as cartas o buzón, pero lástima que nesta casa os buzóns non máis cabalan para ter entretido a Kevin. Que se vai facer? Se queres cartas xa sabes o que tes que facer. Vas falar co teu amigo o carteiro e falas paces con el, que non hai dereito que nesta casa esteamos en servizo postal. Como se tivese a culpa de que Lino nos sabotee a entrega de cartas. Oa, tú a correspondencia buscas o recibo da luz e esa revista de chicas que encargaches. Por certo, como está esa chavala do posto central? Cachondísimo. Mira, Lino, unha cousa, non teño problema en que lle botes un ollo ás miñas lecturas, pero non ten por que enterarse a rapaza que ven como Jeremías, por exemplo, de que estou suscrito a publicacións especializadas. Por certo, Lino, para mí non hai nada. Non sei, mira no teu buzón, Moncho. Xa miro todos os días e nunca atopo nada. É o que lles pasa aos buzóns de correos, que nunca sabes a que están expostos. Poden entrar unhas termitas a papar as cartas ou unha banda de albano cos sobares roubo a correspondencia. Cuidado, cartas que se teletransportan misteriosamente. É o que di o teu Kevin, o Iker Jiménez, que di que eso pasa moitas máis veces do que a xente cree. Pero xa está ben, home, xa está ben. Por favor, Lino, ti sabes de sobra que eu non son amigo do buzón. Como vas ser amigo dun buzón, Moncho? Un buzón é unha cousa fría, sen ansias, sen amor. Como teu corazón, Moncho. Entendo, que estades facendo do mundo, carallo, un pesadelo futurista poboado de buzóns de correos. Rompe collóns, mi home. Xuro que o do buzón non foi cousa miña, é cousa de Elvira, payaso, que está obsesionada. Mira, fíxome gastar unha fortuna para comprar un buzón de gama alta, bicho. Bueno, sei que é o mellor do mercado. No, estás equivocado. O teu buzón é moi chulo, pero que acaba de poñer Carmucha, cuidado, mexa 1000 veces polo teu, seca. É o Rolls Royce dos buzóns. E Puscas tiña razón. Non me digades como conseguiu, nin que fío estivo como ver, nin canto lle custou. Case é que Carmucha acaba de poñer na porta da súa casa o buzón definitivo. O príncipe dos buzóns. Non é por nada, Elvira, pero te lo que admitiré. Desta vez gañou ela. Non podes competir co buzón de Carmucha. Xa, pois eu non me vou dar por vencida tan facilmente, É que vai a fazer? Como non chantes aquí na porta da casa unha oficina de correos, xa me dirá, non hai forma de superala. Sí? Hola, Carmuchiña. Ai, sí, muller, claro que chovín. É preciosísimo. Que buzón. Preciosísimo. Pero sabes que pasa? Eu estou pensando en quitar o meu. Sí, filla, sí. Porque mira, eu agora xa todo venme por mail. O correo, todo por mail. Eu xa whatsappeo, eu tuiteo, eu facebookeo. De seguido. Claro, filla, e as facturas, mira, todo. A luz, o gas, a contribución, o nicho. Todo por email. Hai que estar cos tempos, miña amiga. Hai que ser moderna. Xa o outro estórbame na porta. Ai, déixote, que me acaba de entrar un WhatsApp. Un bico, Carmuchiña. Toma. Que xogada maestra, cariño, que xogada maestra. Pero mira, xa pudeches terlle atacado por aí desde o principio, así escusaba eu de andar gastando en poñer tanto buzón. Xa, pero a miña victoria non sería tan aplastante. Rabea, Carmucha, rabea. E así morreu o conto do buzón e volvemos á normalidade. Aquí tendes 4 multas, avisos do banco e demais todo malas noticias. Dígovos unha cousa, deberías de empezar a poñer as vosas cousas ao día porque estades a piques do bar. Como queres que nos enteremos do que debemos se hai 2 semanas que non recibimos correo? E a gorsa seca. Elvira, non haberá por aí un Cuba Libre que vos sobre. E mira unha cousa, Moncho, que fixachedes con ese buzón voso tan chulo estilo americano? Tiráchelo lisos, pues. No, intentei, non creas, pero Kevin non me deixou. Xa non sei cantos días leva con el metido aí no cuarto. 1, 2, 3, 4, 5. ¡Oh, merda! 1, 2, 3, 4, 5. ¡Oh, merda! Que se van ter mal o meu enderezo. Como é?
O tipo segue esperando a que lle chegue unha carta teletransportada. Eu animo a que insiste, que estas cousas poden pasar. Si, Iker Jiménez, di que pasan. Eu teño que creerlle ao carallo.